Son un artista polifacético de aquí de Valdeorras. Traballo desde escultura en pedra a literatura, pasando por ilustración, tatuaxe e arte urbano. A raíz de unhas pintadas no polideportivo de Vilamartín de Valdeorras, decidín arreglar ese muro e fixen un proxecto ao Concello que aceptaron. E comecei, primeiro, para reivindicar a figura dun artista tamén da zona. E elexín a Florencio. Pouco despois de facer esta obra, concederonlle a Florencio o Día das Letras Galegas. Facía moitos anos que se pedía que llo concederan, e si que, ca coincidencia destes dous feitos, agora pedíronme outros murales tamén sobre el. O último dos murales que fixemos no colexio de Vilamartín de Valdeorras fixémolo meu irmão e eu, que traballa como bruxismo. Fixemos tamén un taller cos nenos para que eles puderan participar e que probasen tamén este tipo de traballos. Os nenos están encantadísimos, pásano moi ben, e se consiguen asociar a literatura a momentos como este e o disfrutan, millor que millor. Agora vou a facer un mural en solitario aquí no colexio Julio Gurriarán, no Barco de Valdeorras. A raíz de todos estos xurdiron outros para complexos comerciais da zona e para os concellos. En teoría quedanme unhos 6, solo sobre temática de Florencio. Despois empezaríamos a traballar en conxunto tamén co meu irmão. Empezaríamos a traballar murales sobre traballos típicos da zona ou de produtos gastronómicos ou demais.